Non, non podo. Non son quen de facelo. Por que non mo entenden? Que fas aquí? Vas marchar? A ti que te importa? Que facías aí agochado? Escoitei falar e pensei que estabas con aquel. Ademais, a tua irmá Luisa estaba buscándote para presentarte un rapaz á medianoite. Non, non quero saber nada de ninguén, e menos de Luisa. Vou marchar e preciso que calles. Non quero casar con alguén que ni coñezo, nin quero. Pero iso a miña irmá Luisa non o comprende e quere que case o antes posible. Así que non me queda outra. E como pensas marchar? Os animais están cansos polos preparativos da festa. E ir andando é difícil, aún máis de noite. Teño que marchar. Se teño que ir andando, andarei. Venga, non digas tonterías. Vamos pra festa, non querrás perderte a fogata, non? Non sei, a verdade non quero marchar. Pero teño medo a que poda pasar, faga o que faga. Os rapaces están preparando. Vamos vela. Home, Xoana, Hola, Luisa. onde estabades? A saber que estabas a facer mentres estábamos aquí buscándote. Que coa xente que hai na ermida é imposible atoparte. Fun a casa a buscar o pano, que ao me vestir quedoume enriba da cama. Atención xentes do lugar. Xa falta pouco para rematar os preparativos da fogueira. É o momento de ir cara ao campo da ermida e gozar desta noite máxica. Vémonos alí. Bueno, Xoana, é o teu ramallo? Bueno, mira, echo o mesmo. Imos, porque senón imos perder a festa por parvadas. Imos. Homes e mulleres, nenos e nenas, chegou o esperado momento de saltar a fogueira e de que os nosos desexos se fagan realidade. A de tres. Que estou facendo? Teño que fuxir. Pode ser. Teño que facelo.